ao punto cuarto do orden do día, que é a aprobación inicial do novo regulamento regulador do uso e funcionamento da Praza de Abastos, Concello de Moaña. Proposta de aprobación inicial do novo regulamento e uso e funcionamento da Praza de Abastos do Concello de Moaña. A vista das demandas dos comerciantes da Praza de Abastos de Moaña e dadas as necesidades de reorganización do servicio de distintos postos de mercado, o Goberno Municipal presenta ao Pleno novo texto do regulamento, tendo en conta, ademais, a necesidade de actualizar o presente texto regulador do servicio. O texto do novo regulamento que se propón a aprobación plenaria será o seguinte. Pasamos á disposición final. O presente regulamento entra en vigor unha vez sexa aprobado definitivamente por o Pleno Corporativo e sexa publicado o seu texto íntegro no Boletín Oficial da Provincia. Transcurre o prazo previsto no artigo 65.2 da Lei 7/1985 de 2 de abril da base reguladora das bases de régimen local. En consecuencia, propónse ao Pleno a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, aprobar inicialmente o novo regulamento de uso e funcionamento da Praza de Abastos do Concello de Moaña. Segundo, sometelo á información pública por un prazo de 30 días hábiles a contar dende o día seguinte da inserción do presente anuncio no Boletín Oficial da Provincia para os efectos que por os interesados se poidan presentar las reclamacións que coinciden oportunas. No caso de que non se presente ninguna reclamación ou sugerencia, entenderase definitivamente adoptado dito acordo. Intervencións? Teño entendido que a proposta que se trae a pleno foi fundamentalmente elaborada polo anterior concelleiro de Servizos da Praza de Abastos, Víctor Pastoriza. En xeral, temos que dicir que é aceptada, o planteamento é correcto, a parte necesaria, por canto a actual ordenanza que rexe a Praza de Abastos data, se non me equivoco, do ano 1997. Xa choveu desde aquela. E, polo tanto, é oportuno, era hai uns meses, e segue sendo agora, a discutir e aprobar unha nova ordenanza. En calquera caso, tamén teño que dicir que non podemos estar conformes coa maneira en que foi tramitada este novo regulamento e como foi dado a coñecer aos concelleiros, polo menos aos concelleiros do Grupo Municipal do BNG, nin, ata onde sabemos, os propios interesados no uso da Praza de Abastos, vendedores e clientes. Hai algunhas cuestións na letra do regulamento confusas, outras que creo que poden ser manifestamente mellorables e outras, en fin, que se manteñen tal como están, van lesionar intereses, que se manteñen tal como están, van lesionar intereses de persoas que neste momento forman parte do colectivo de vendedores e vendedoras da Praza de Abastos. Simplemente con que se dese a coñecer o texto un pouco máis de anterioridade, houvese ocasión na comisión informativa discutilo e presentar antes da súa tramitación as correspondentes emendas, moitas destas cuestións quedarían resoltas antes do período de alegacións. E xa por último, se hai unha cousa na que temos que manifestar a nosa total disconformidade coa maneira de proceder do Goberno Municipal. Ao longo do regulamento hai varias referencias á Asociación de Vendedores da Praza de Abastos, o colectivo de usuarios da Praza de Abastos. Creo que tamén hai algunha referencia, e se non hai, debería habela, a Mesa Local de Comercio, pero ata onde eu sei,
para a tramitación dese regulamento nin se tivo en conta a asociación de vendedores, ata onde eu sei, corríxenme se me equivoco, e estou certo que non se tivo para nada en conta a mesa local de comercio, que ata onde eu sei tampouco chegou ni siquiera a constituirse. Perdeuse unha magnífica ocasión de ter un asunto importante que poder discutir cos usuarios da praza, os grupos políticos, os vendedores, os comerciantes, para chegar a unha regulamentación o máis consensuada posible do texto do regulamento. Penso que no mes e pico que haxe na tramitación da ordenanza non haberá problema por ninguna das partes para que esas reunións se realicen, para que cada un poida aportar o que considere necesario aportar e para que se melloren eses aspectos do regulamento que, como antes dicía, son confusos ou abertamente prexudiciais para os intereses dos vendedores. Aínda nesa situación, en a confianza de que o regulamento na súa tramitación vai ser mellorado, e volvendo a manifestar a aceptación xenérica xeral do regulamento da proposta, o Grupo Municipal do BNG neste asunto vai absterse reservando a votación positiva e favorable para a súa aprobación definitiva. En calquera caso, tamén anunciamos que presentaremos as correspondentes reclamacións e alegacións. La modificación del reglamento de la Plaza de Abastos es algo que debería haberse hecho hace tiempo. Nosotros presentamos una modificación porque entendemos que es necesaria tanto para los comerciantes como para los consumidores. Hay mucha gente en Moaña que está esperando por esta nueva ordenanza para poder acceder a un puesto en la plaza, pues lo ven como una salida a este momento de crisis que estamos atravesando. Y desde el Partido Popular no queremos poner obstáculos a las personas emprendedoras. Es cierto que es algo que ustedes dejaron en la mesa y como bien dice, en todo momento se mantuvo el contacto con los comerciantes, porque es algo que el anterior concejal estaba preparando con ellos. Creo que por lo que usted está comentando es usted el que no tiene o tenía comunicación con los comerciantes de la Plaza de Abastos. Bueno, buenas tardes de nuevo. Yo creo que todo el mundo sabe la situación. Todo el mundo sabe la situación en la que estaba a Praza de 4 anos cando eu collí a responsabilidade de xestionada. A praza, eu creo que todos os gobernos somos culpables e cómplices da súa situación. O problema maior que había na praza era a propia situación das vendedoras que vendían na praza, xa non digamos as formas aquelas parrillas, non? Pero sí que sucesivos gobernos foron tolerando que se levaran a cabo ventas dentro da plaza de personas que pagaban o seu recibo correspondente ao mes ao Concello, o Concello cobraba o recibo e facía un padrón cada ano, e logo esas persoas non tiñan o que fai moitos anos que a reglamentación lles pedía, que era estar de alta como autónomo para poder levar a cabo a venta no interior da praza. Finalmente, en xaneiro deste ano, é dicir, o 1 de xaneiro do ano 2011, conseguimos, desde o goberno, despois de moito diálogo, creo eu, cos vendedores da plaza, e tamén co apoio da Asociación de Vendedores da Plaza, regularizar esa situación, de forma que, no mes de maio, cando houve eleccións, todas as persoas que vendían dentro da plaza estaban ao día no pago de autónomos e tiñan o seu posto na absoluta legalidade, amén de botar fora aquelas indignas e inmunes parrillas de ferro na que se levaba a cabo a venta do peixe de vida. Este feito, que o 1 de xaneiro, que a partir do 1 de xaneiro todas as persoas que venden na Praza de Abastos de Moaña, que o Concello ten no padrón e os que te pasa o recibo mensual estean de alta como autónomos, foi o que fixo posible que desde o goberno, en colaboración coa Asociación de Vendedores da Praza de Abastos, se fixera unha redacción dunha ordenanza moderna que regulara os usos
da Praza de Bastos. É certo que naquele momento ainda non había mesa de comercio, por iso non hai ninguna referencia, entendo que non debe haber moito problema en meter un dictamen, seguramente, ou ter en consideración a mesa de comercio no reglamento. Fixen esforzos porque nos meses que seguiron, nos meses anteriores ás eleccións, informar a ordenanza, o reglamento, e aprobalo, pero o tempo botouse encima e non foi posible, antes das eleccións, aprobar o reglamento. Naquele momento quedaban pendientes 3 asuntos. Un era os anos de duración da concesión, que o secretario afirmou. A segunda discusión era o sistema de concesión dos postos, non admite ninguna dúda. E a terceira cuestión era o tema do tratamento dos residuos, que sempre hai un problema, e creo que se solventou ben, estando que diga a Mancomunidade, posto que hai 2 mercados máis da Mancomunidade que teñen a mesma problemática no exterior da plaza, no exterior, que o noso. Adianto que vamos a dar a nosa aprobación, por suposto, voto en falta, que non cita, e eu creo que si o citaba antes, a situación na que quedan os 2 postos que venden fora da Praza de Bastos todos os días. É dicir, o reglamento dice claramente que o reglamento atañe os postos do interior da plaza. Non fala para nada dos postos do exterior da plaza que se montan todos os días, que non é mercadillo, e que pagan un recibo mensual ao Concello e que están de alta como mínimo no padrón. Imos propoñer seguramente que se faga unha disposición transitoria de forma que se atenda a que por diversas cuestións eses postos que pertenecen ao interior da plaza que están ubicados no exterior, que correspondería ao regulamento de mercadillo, non ao da plaza, e que tal como eu propoñía se declararan a extinguir, non se renovaran unha vez que as persoas que o están explotando e que están no padrón municipal se subilen. En todo caso, señora concelleira, dígolle que teño información de que no interior dos postos fai labor de venda persoas que non teñen ninguna relación coa persoa que ten o posto concesionado e que non teñen o día o asunto de autónomos, e que ademais a limpeza do interior, sobre todo por parte das persoas dos postos, non tanto polo empleado municipal, deixa moito que desear. Nada, agradecerle al concejal la información que me acaba de dar, decirle que yo no tengo constancia de esto último que usted acaba de mencionar. Gracias por ello y nos pondremos a ver si realmente eso es así y tomaremos evidentemente cartas en el asunto. Pasamos entonces a votación. Votos a favor da proposta. 10 a favor. Abstencións.